pouco en relación co Día Internacional contra as Violencias Machistas, que este ano chega marcada por algúns datos alarmantes referido ao aumento do número de agresións sexuais en Galicia e por casos de violencia tan evidentes e tan desagradables como a excesivamente mediatizada agresión, violación grupal do caso dos Sanfermíns, non? Eventos como este nos Sanfermíns, que por desgraza adoitan pasar este tipo de situacións, pero que tamén hai que decir que están sendo espazos que sirven de loita de lanza para loitar contra as violencias machistas pola propia autoorganización das mulleres, non? Na raíz dos problemas, de todos estes casos, está o machismo, que, como xa levamos dito en moitas ocasións, é un problema estructural, e a cultura da muller obxecto tamén é un destes problemas, porque se unha é unha cousa, pois enténdese que poden facer contigo o que queiran. E pensamos que temos que atrevernos como sociedade a visibilizar que existe a cultura da violación e que hai que pôr medidas para combatela, que entendemos que nestes momentos non se están facendo con demasiada firmeza. Os datos, como decía, son terribles, e aínda que, como con todas as estadísticas, nos temos cautela, pero arroxa unha realidade preocupante que tamén se veñen manifestando con casos específicos, non? Hai un descenso progresivo en Galicia da taxa de criminalidade en termos xerais, pero as agresións sexuais van en aumento, e isto é unha situación que, por desgraza, é unha tendencia que se mantén nos últimos anos. Os datos do primeiro semestre eran alarmantes en canto ás violacións con penetración, que supuñan un aumento dun 100,17%, non é un aumento o maior rexistrado en todo o Estado español. E esta situación, lonxe de solucionarse nos últimos tempos, sostense cos datos que coñecemos na presentación do último balance de criminalidade que foi presentado recentemente, non que tamén vemos como aumenta especialmente os delitos contra a liberdade sexual, que inclúen tamén outro tipo de agresións e abusos sexuais sen penetración, acoso sexual, etc. E neste caso, neste último balance, recóllese un total de 363 casos, o que supón un 11% máis todavía que nos primeiros 9 meses do ano 2016. E, ademais, isto supón que estamos 3 puntos por riba do aumento registrado no resto do Estado español, non? E malia este aumento, que, como decía, non é únicamente puntual deste último ano, senón que é unha tendencia que leva nos últimos anos repetíndose, o delegado do Goberno aseguraba, cando facía unha valoración destes datos, que estábamos ante cifras baixas. Nós non podemos concordar con esta afirmación, pensamos que a tendencia é clara e a tendencia vai en aumento, e temos que pararnos a pensar en que estamos fallando e por que non estamos sendo capaces de combater esta cultura da violación e esta tendencia a aumentar progresivamente as agresións sexuais, non? Por iso, dende En Marea, vimos de registrar unha interpelación para coñecer que valoración fai o Goberno galego e que medidas están a pôr en marcha, porque pensamos que debe facerse autocrítica e debe pararse a pensar en que algo está fallando cando progresivamente nos últimos anos vemos este aumento dos delitos de agresións sexuais, non? E pensamos que falta unha aposta e unha perspectiva estratégica transversal que parta de políticas feministas. E moitas veces, ademais, vemos como as propias campañas das administracións son nefastas. Todas temos na mente esa campaña terrible que foi retirada do Ministerio, onde se misturaban as agresións sexuais co consumo de alcohol por parte das rapazas. Todo isto é totalmente intolerable, e por iso temos que pensar en que debemos facer e tomar medidas para cambiar a situación, non? E pensamos que para pôr as medidas eficaces temos que partir dunha boa diagnose, e estes datos son unha boa base, pero pensamos que hai que profundizar moito máis neles, e por iso pensamos que unha das primeiras medidas que temos que pôr en marcha ante estes datos é un análise concreto, un análise específico do noso país, de Galicia, sobre a materia, para ver, en realidade, que concreción dan estes datos e para despois tomar as medidas necesarias.
Pero tamén hai algunhas medidas que non teñen que esperar a este análise ou a esta estadística específica, porque entendemos que, como marco xeral, está claro que non se pode seguir perpetuando o rol das víctimas, das mulleres, que entendemos que moitas veces fai a administración, e que hai que pôr as mulleres como suxeito activo, como suxeito con liberdade, e pôr o foco nas medidas necesarias para que as mulleres recuperen a autonomía e non tanto ese rol de víctima eterna. Unha muller sufre unha agresión sexual, pero non por eso ten que ser víctima de por vida, e queremos incidir nesta cuestión. Como xa levamos tamén dicindo moitísimas veces, precisamos un maior esforzo educativo, porque as escolas é un dos papeles fundamentais para loitar contra esta lacra, e entendemos que non se está tampouco facendo o suficiente. Levamos moito tempo reclamando que se contraten axentes de igualdade en todas as escolas e tamén en todas as administracións. Xustamente onte presentábamos unha enmenda á iniciativa do Partido Popular para que todos os concellos tiveran que a figura de axentes de igualdade, porque entendemos que podería ser un primeiro paso moi positivo. Outra das medidas que creemos que debe pôr en marcha é a atención psicolóxica específica ante este tipo de agresións sexuais, porque unha violencia específica que entendemos que debe tamén ter unhas actuacións específicas. Precisamos que o problema fundamental é que necesitamos dar respostas concretas ante esta situación, non valen as medidas estandarizadas, por iso de aí a importancia de facer este análisis, esta estadística, para ver como son estes casos, para despois tomar as respostas específicas. E tamén, para ir rematando, o caso que mencionaba ao principio dos Sanfermíns, tamén está deixando en evidencia como estas situacións, estas mulleres que deciden dar o paso de denunciar, moitas veces se atopan con enormes dificultades, son cuestionadas de xeito reiterado, e tamén hai que reflexionar sobre o papel dos medios de comunicación ante a descripción deste tipo de sucesos. E xa remato, tamén queríamos facer un chamamento á participación nas movilizacións do 25 de novembro, porque entendemos que é unha data importante, que se debe loitar contra as violencias machistas todo o ano, pero que este día temos que sumarnos ás convocatorias organizadas polo movemento feminista galego, e que é fundamental que estemos todas xuntas tamén este día.